O Rexurdimento, Rosalía de Castro, Manuel Curros Enríquez e Eduardo Pondal. Consideramos que o Rexurdimento pleno comeza coa publicación de Cantares galegos de Rosalía de Castro en 1963. Na segunda metade do século fálase do rexurdir da literatura galega escrita. Este proceso cultural foi parello a un proceso de concienciación sobre a identidade galega e a vertente política deste sentimento. Os outros dous eixos poéticos do Rexurdimento foron Eduardo Pondal e Curros Enríquez. Características da literatura galega do Rexurdimento. O xénero por excelencia é a poesía, por dúas razóns. Primeiro, os primeiros pasos dunha literatura soen ser en verso, pois acostuma inspirarse na literatura popular de tradición oral, de máis doada memorización. E segundo, a sociedade galega, en xeral, non creu seriamente que se puidese facer novela ou discurso científico na lingua do país. A literatura dramática apenas está desenvolvida e o ensaio galego prácticamente non existe. Malia isto, escríbense obras narrativas de interese, O Castelo de Pambre, A Tecedeira de Goraval, etc. Outra característica da literatura galega do Rexurdimento é a carencia de perspectiva histórico-literaria propia. Os escritores parten de cero. Escritores bilingües e mantémonos á marxe das correntes literarias europeas. Rosalía de Castro, Cantares gallegos. Cantares gallegos publícase o 17 de maio de 1963 e o consideramos o inicio do Rexurdimento pleno. No libro Cantares gallegos, esta data figura debaixo da dedicatoria do libro á escritora Fernán Caballero. Estructura. O libro está composto por 36 poemas con estrutura circular. No primeiro dos poemas, a voz lírica é a dunha moza invitada a cantar na lingua do país, petición que acepta insegura. O último poema é a resposta ao primeiro, onde a moza se desculpa pola súa impericia á hora de cantar todas as maravillas de Galiza. Temática. Nos cantares galegos podemos distinguir 4 temáticas principais. Amorosa. Os amantes falan das súas vivencias amorosas. Costumistas. Nárranos as romerías, crenzas, tradicións, etc. do rural galego. Intimista. É a Rosalía máis persoal. Social patriótica. Reivindicacións de Galicia. Rosalía de Castro. Follas novas. Follas novas publícase en 1880. Estrutura e temática. Os temas fundamentais deste libro son a emigración, a denuncia social e tamén unha temática intimista. Vaguedás. A autora reflexiona sobre a súa poesía. Do íntimo, a voz lírica é a da autora que fala a través de diferentes persoaxes. Varia. Temática diversa. Da terra. Reivindicación de Galicia. As viúvas dos vivos e as viúvas dos mortos. Loita contra as desgrazas da emigración. Manuel Curros Enríquez. Temática. Nos seus poemas canta a liberdade, o proceso, a ciencia, as conquistas do pensamento, etc. Arremete contra os foros, os impostos, os responsables da emigración, o clero intolerante, os que manteñen o pobo na ignorancia e en prácticas supersticiosas, etc. Ademais, parecía opinar que a dignidade do home vira da ruptura con boa parte do pasado de Galicia. O primeiro poema de Aires da miña terra anuncia a temática liberdade e redención dos servos. Non ten poesía intimista, pero ten poemas conflitivos que enumeran as riquezas da Igrexa acumuladas durante séculos. Eduardo Pondal. Lingua. A construción dun galego forte, culto, enérxico e mesmo aristocrático. A súa materia prima é a lingua da súa comarca. Procura desbotar o maior número posible de vulgarismos, aínda que mete castelanismos, a vez que lle pretende dar un aire máis culto coa introdución de innumeráveis cultismos. Un elemento moi importante para Pondal foi a parte fónica dos seus poemas, pois procuraba, ademais de rimas perfectas, unha gran sonoridade, eufonía, o bo son. Con esa mesma finalidade, empregaba palabras esdrúxulas para transmitir solemnidade e rotundidade, e as agudas rematadas en al para transmitir claridade. Na selección do léxico predominou na súa produción o uso das normas con ditongos u-i no canto de o-i, así como a forma miñán por mañán. O Rexurdimento. Rosalía de Castro, Manuel Curros Enríquez e Eduardo Pondal.